Isto pasa habitualmente, pero as eleccións municipais son cada 4 anos. Entón, nesas eleccións municipais temos a oportunidade de decidir, de elexir o noso voto as persoas que van decidir cal é o proxecto que precisa de iso, pero tamén cal é o seu futuro e que accións hai que tomar. Por lo tanto, a candidatura e as persoas que saen eleitas a noite do 22 serán as encargadas de dirixir o noso destino nos vindeiros 4 anos. Por lo tanto, é, evidentemente, unha decisión importante a que tedes que tomar. Xa coñecedes, como se comentaba aquí, cal foi a historia e o traballo político que se fixo en Arteixo nos últimos anos. E non me vou limitar aos últimos 4 anos, ainda que podemos falar tamén dos últimos 4 anos, senón os últimos 8, 10, 12, 16 anos de gobernos, tanto do Partido Popular con maioría absoluta, como con outras opcións políticas, como os últimos 4, co PSOE e Terra Galega. Evidentemente, o que vemos nós, e no que seguramente estaredes prácticamente todos e todas de acordo, e o que se nos transmite cando vimos a falar por aí coa xente, o que vivimos foi unha deixadez absoluta, un alonxamento dos cidadáns e das cidadás, e non o podemos negar. E eu poño como exemplo o último proxecto de orzamentos que nos presentaron, donde non se recollía ninguna soa proposta das que fixeran as diferentes asociacións de vecinos e veciñas das 13 parroquias do concello, unha falta de planificación absoluta, vanse decidindo as obras a marchas forzadas. Estes días vemos cantos parcheos de baches se fan no noso concello, algunhas rúas levaban 3 anos, 4 anos totalmente abandonadas sin que ninguén les puxera a man en riba, por exemplo. Vimos un matrimonio de conveniencia, que foi o que dixemos cando se firmou o pacto de goberno, que non se estaba firmando un pacto, ningún proxecto, ningunhas ideas. Estábase intentando ocupar única e exclusivamente o sillón. E por eso o BNG non participou desa pantomima, porque agora estades vendo o resultado daquel matrimonio de conveniencia mal levado, que, por certo, moi ben non se leva, e iso vémolo habitualmente nos medios de comunicación. Foi tamén un período de promesas incumpridas. Antes comentábanse aquí a cantidade de recursos económicos que se teñen, pero que non se están invertindo. E eu exemplifico. Temos dúas contas bancarias con 12 millóns de euros. 12 millóns de euros en obras que están aprobadas, pero que non se están executando, que nin siquiera poden ponernos como disculpa que dende o BNG se interrumpiu absolutamente ningún tipo de inversión en ninguna parroquia. A maioría son obras que están aprobadas, que teñen un orzamento e que non se levaron a cabo, porque podedes ir a preguntar cando venen, que igual os teñen algún tipo de explicación. E faime gracia porque estes días, onte concretamente, efectivamente hai persoas que levan só 4 anos no goberno, pero hai outras que levan máis ou menos 16 anos, e sempre con postos de responsabilidade, con capacidade de decisión que teñen. E digo que me fai gracia porque levamos dende o ano 2001 gastados case 800.000 euros en intentar aprobar un plan xeral de ordenación municipal. Incapaces de presentarlo para aprobar o Partido Popular e incapaz de presentarlo para aprobar o PSOE e Terra Galega. E faime graza, decía, porque vía onte un medio de comunicación que nos facía unhas entrevistas para algúns compromisos os compromisos das diferentes formacións políticas, e había algún que decía presupostos participativos, comprometémonos, en concreto Terra Galega, a facer unha enquisa previa á elaboración dos presupostos para coñecer as demandas dos vecinos. E que eso estivose facendo. Só que despois, nin as executaban, nin as introducían nos orzamentos. É dicir, pedían aos vecinos que les pasaran propostas, pero logo, como se non lle las pasaran. Pero curioso tamén o tema das licencias. Aquí seguramente que hai persoas que pediron algún tipo de licencia, tanto de obra maior como de obra menor, e estiveron esperando pois un ano, 2 anos, 3 anos por unha licencia, non? Pois agora di a alcaldesa que se queda outra vez de alcaldesa vai dar un minuto.
e xa o puido ter feito, digo, porque se agora é tan fácil, pois tamén o puido ter feito antes, non? Ten futuro o Bloque Nacionalista Galego no goberno, porque senón seguiremos igual, seguiremos a trompicóns, non haberá ningún tipo de planificación, non haberá ningún tipo de idea máis que o de facer puntos de luz e asfaltar rúas, que está moi ben, pero hai outras cousas que facer nun concello de 30.000 habitantes. E que quere facer o BNG, entre outras cousas? Pois queremos efectivamente que haxa un plan xeral de ordenación municipal, porque é necesario para conseguir determinados terreos. Pero non pode ser sempre a disculpa de non facer as cousas. Hai outros métodos para facer actuacións nas parroquias sin ter un plan xeral, que non nos engañe. É necesario, pero non é únicamente, non é a única forma de actuar no propio concello. Queremos que se construa un centro de día, pero tense que implicar tamén a Xunta de Galicia. Non pode estar pasando continuamente deste concello. Son eles os que teñen competencias para facer ese tipo de infraestructuras para a xente dependente. Por lo tanto, nós temos a obriga de dar o terreo e eles a obriga de construílo e de poñelo en funcionamento. Que non fagan, certo, como que a Escola Infantil do Polígono de Sabón, que me fixo graza o outro día o candidato do Partido Popular, que decía que non había prazas suficientes de escolas infantís, que resulta que teñen unha parcela cedida pola Deputación no Polígono de Sabón, teñen ademais 250.000 euros para contribuir á construción desa infraestructura e eles non son capaces nin de licitala nin de poner cartos para facer. Esa é a realidade. E esas son as mentiras que nos queren facer creer. Pero eu digolles que o fagan, que teñen o terreo. Que o fagan, que teñen o terreo. Queremos un concello no que haxa abastecemento e saneamento. E deso sabedes moito vós, porque tedes continuos verquidos de saneamento na zona do Moncho. Por lo tanto, non parece lógico que en pleno siglo XXI sigamos tendo ese tipo de problemas nas parroquias. Queremos un plano de mobilidade para que se proxecten e se construan as infraestructuras de xeito ordenado. Non vale de nada que agora digamos que hai que facer unha circunvalación, e que hai que facer unha vía por Morás, e outra por Uxes, e outra por Arteixo, pequenas pinceladas do que xa conhecemos. Ir facendo a trompicóns, e iso é o caos que vivimos todos os días, por exemplo, na rotonda de Sabón. Por lo tanto, tense que planificar, tense que facer un documento onde se recollan as necesidades do concello e irlas facendo en colaboración con outras administracións. Pero queremos e queredes, porque deso tedes moita necesidade en Pastoriza, infraestructuras para os nenos e para as nenas, que non hai. Dous un dato, no ano 2007 había no orzamento municipal 80.000 euros para facer dos parques infantiles en Pastoriza. Vístenos. Outra vez votando. O señor Manuel dixo que estaban xa os cousos de xogar os nenos, que estaban no Ayuntamiento Nacional. E antes de alcaldesas. Pois esa é a realidade, 80.000 euros no 2007 que non se gastaron. E reiteraron os 80.000 euros que están aquí, os anexos de orzamento, que están aquí os papéis, non mínimo. Reiteraron no 2009 e o parque sin facer. Pero podíamos falar tamén de outros tipos de infraestructuras infantiles, como ir ter un camino seguro á escola, que non poden ir andando prácticamente con seguridade os nenos se non van acompañados dos seus pais, que non haxa unha ludoteca, por exemplo, aquí, onde hai muitísima poboación infantil, ou unha biblioteca para os nenos máis pequenos. Algúnas propostas que se poderían executar nas diferentes parroquias. Podemos falar do transporte interparroquial. Temos un transporte que nos conecta con Arteixo, por Coruño con Carballo, totalmente deficitario, pero temos a grupos de poboación totalmente aillados, porque non hai un transporte circular con as diferentes parroquias do concello e que nos conecte nin co centros de saúde, nin co banco, nin coas instalacións deportivas. Nos conseguimos que no 2010 se introducira unha partida dos orzamentos de 40.000 euros que non se chegou a executar. E agora dignos das outras formacións políticas que é unha das súas propostas para as vindeiras, para os vindeiros 4 anos. Pois puderon non facer, porque era unha proposta que se apoiaba.
Pero podemos falar dos maiores, do abandono, que sufren moitas veces os maiores, o tema do parque outra vez, do que vos aquí non disfrutades, e si disfrutan outras parroquias, dun servicio de acompañamento para as persoas que viven solas e son dependentes, ou das melloras do transporte adaptado, un servicio totalmente deficitario e que se encargaron de arruinar, e que moi ben vistedes nos diferentes medios de comunicación durante estes meses. Temos tamén un compromiso coas parroquias, con investimentos en igualdade de condicións, porque iso non se está dando. E digo vos máis, estamos na parroquia de Pastoriza, que ten en total algo máis de 7.000 habitantes, contando con Micerio, pero que aquí, o que é Pastoriza, alrededor de 3.500, ou algo máis de 3.500. Eu comento vos cifras e datos para que vexades que están nos documentos e que se pode demostrar. En total, desde o 2007 ao 2010, houbo en inversión nos diferentes orzamentos aprobados 13 millóns de euros. 13 millóns de euros. Sabedes canto se gastaron na parroquia de Pastoriza? 440.000. De 13 millóns de euros, invertimos 440.000 euros nunha parroquia que ten 350.000 habitantes. Deixo aparte, lógicamente, os cartos que viñeron do Estado, porque non son fondos propios nosos. Os que viñeron do Estado viñeron de xeito extraordinario. Pero é un dato que está aquí e que se pode comprobar nos diferentes documentos do Concello. 13 millóns de euros e en Pastoriza 440.000 euros. Es una plaza solamente da iglesia. No, fora eso. Esto non vas ver as rúas. Eso deixamos porque son gastos que viñeron a maiores. Pero podemos falar tamén de que queremos un Arteixo limpo. Continuamente se está falando de que non hai barrendeiros, de que non hai limpeza diaria, de que as rúas están totalmente abandonadas, mal iluminadas, polo tanto é necesario incrementar o servicio de limpeza, como é tamén necesario facer unha aposta pola seguridade. Estades vivindo, igual que un incendio, unha situación complicada coa chegada de persoas procedentes de poboados chabolistas, tanto concretamente no incendio produciuse un pequeno ataque a unha moza que tivo que ir precisamente ao hospital por o simple efecto de querer aparcar o seu coche na Praza da Constitución. E non chamedes á policía local, porque non van vir, e non chamedes ao goberno, porque supostamente eles non saben nada. Pero é unha realidade que a vivides vos aquí absolutamente todos os días. Son persoas con unhas condicións especiais que requiren que os servicios sociais se impliquen, que os nenos estén escolarizados e que haxa unha implicación moito maior por parte do Concello, porque senón, cando esas axudas coas que ven do Concello da Coruña se rematen, o problema social pode ser moi grave no Concello. Temos un compromiso, e un compromiso claro, e así vamos anunciando o tema do emprego. Arteixo ten un 13% de parados e paradas, máis de 2.800, cando estamos falando de que é o concello máis industrializado de toda a comarca da Coruña. Por lo tanto, o BNG leva no seu programa electoral propostas de formación, porque non nos parece normal que non se adapte a formación que dá o Concello ao tipo de empresas que se asentan no polígono de Sabón ou no futuro polígono de Morás, para a creación dunha axencia de desenvolvemento que oriente as persoas emprendedoras que queiran pôr en marcha o seu negocio ou que fagan convenios ou principios de acordo que se poden facer coas diferentes empresas para que a xente que vive, que reside aquí, poida traballar nas empresas que se asentan no noso término municipal. Queremos e temos un compromiso claro con un Arteixo de calidade tamén a nivel medioambiental que antes vos comentaba que temos no noso Concello 3 das industrias máis contaminantes do mundo: Ferroatlántica, Repsol e a Central Térmica de Sabón. E é necesario, evidentemente xeneran riqueza e crean emprego, pero é necesario tamén activar protocolos para protexer o noso medio ambiente e que podamos ter a mellor calidade de vida posible.